Meu querido amigo Xulio Lorenzo, dende o norte de Galicia, dende o mar de Arteixo, desexoche o millor nesta nova andaina que comezas co teu traballo Cantos hai alma. Sabes que me gustaría estar aí con todos vós, contigo particularmente, pero é imposible por motivos de traballo. De calquer xeito, desexoche o millor dende aquí, dende Arteixo, unha forte aperta e un cariño moi vizoso nesta nova etapa. Ola a todos, moi boas noites a todos e a todas, Moi boas noites, Asociación Abempo, que estaredes por aí, por medio do público, benvidos tamén e moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí. Freddy Velasco, moi boas noites, que tal estamos? Moi boas noites, Cris, moi boas noites a todo o público en xeral, gracias por vir esta noite a este escenario magnífico, espectacular. Bueno, Cris, sempre coincidimos en eventos deportivos e hoxe tócanos presentar un auténtico luxo de musical. Pois sí, un auténtico evento musical increíble, un músico de luxo. Bueno, en clave, que me podedes decir deste Teatro Fundación de Vigo, o antigo Teatro García Barbón? Bueno, eu estaba mirando antes esa lámpara que decía eu, como empecemos a aplaudir moi forte, como empecen a sonar moi forte os músicos, isto se nos vai abaixo, non pode ser. Pero nada, magnífico todo. E o músico, este mosense, Xulio Lorenzo. Que nos podes contar deste mosense, compositor, músico e demais, Freddy Velasco? Bueno, ademais de ser un músico e compositor extraordinario, teño a sorte de coñecelo xa dende fai bastantes anos. E nada, el empezou a súa trayectoria cando tiña 12 anos no seu pobo, en Louredo, e despois aos 15 anos pasou á agrupación Carballo das 100 Polas de Reboreda. E despois, aos 17, integrouse na banda Xaraval de Vigo, que temos a gran sorte de ter aquí o que dirixe esa banda, que é Antón Corral. Un forte aplauso, Antón, moitísimas grazas por estar aquí. Bueno, no ano 2015, pois Xulio dice que teño que coller as maletas, emprender viaxe nesta aventura musical que emprende no estranxeiro, viaxa por Italia, Portugal, Brasil, e en Brasil é onde se xunta co grupo Gaiteiros de Lume, que aí se vai de xira durante meses regalando ese arte galego que o caracteriza a Xulio. Xulio tamén é unha persoa que colabora con asociacións, neste caso coa Asociación de Esclerose Múltiple. Últimamente cedeu unhas das súas cancións, Muñeira de Chisco, que deixou para ese vídeo que van a facer un cordón humano o Día de Esclerose Múltiple, o Día Internacional de Esclerose Múltiple, que este vindeiro 31 de maio é unha das súas cancións, esta que vos digo, Muñeira de Chisco, soa nese vídeo. Non soamente Xulio Lorenzo hoxe aquí vai a dar a nota, ten uns músicos detrás. Vamos, que me quito o sombreiro con todos eles. Que músicos ten? Contanos. Pois mira, artistazos, a verdade que artistazos e grandes persoas da talla de Paco Dicenta, de Diego Bea, de Joana Pérez, Roberto Comesaña, David Outúmuro, Alberto Vilas e Noelia Álvarez. Bueno, apelido costume. Pois dicirvos que profesionais que colaboran con musicazos do panorama nacional da talla de Nena da Conte, David de María, Luarna Lubre, Carlos Núñez, Berrugueto e un longuísimo etcétera. Así que hoxe, damas e cabaleiros, vamos a disfrutar como nunca neste espectáculo e como xa estaredes nerviosiños perdidos como a nós, con ganas de empezar a escoitalos, non nos enrollamos máis e vamos a presentar o artista da noite, que é Xulio Lorenzo!
Muchísimas gracias. Sen palabras, non? Moitísimas gracias por estar esta noite aquí. Son Xulio Lorenzo, esta a miña banda XL, que se queda, o XL xa se queda corto. Eu penso que xa estamos en XXXL, porque, vamos, é un placer tocar con todos eles. Gracias de novo por estar aquí. Comenzamos con Muñeira de Mos, que a queda saída tamén o noso disco, o primeiro tema, e vamos continuar con un tema moi especial, que, bueno, compuxen tamén porque tiña unha nena por aí que me decía: papá, ti compós unha muñeira de Mos, compós unha alborada para Mos, ti sabes que tes unha filla, non? E digo, pois sí, teño unha filla. E entón este temiña que ven agora, no cal vai a colaborar xa un compañeiro, Francesco Di Cristófaro, despois o presentaremos un pouco máis, é un tema dedicado a Gabriela, que é miña filla bonequiña.